feria de gravidade unha condutora que caeu co seu coche da G11 a un carril de servizo á altura da Pobra. A muller quedou atrapada e tivo que ser escarcerada polos bombeiros. Onte mércores deixou unha serie de incidentes na comarca. Unha muller de 23 anos resultou ferida de gravidade despois de caer na G11 a un carril de servizo na Pobra do Caramiñal. Un novo accidente registrado na autovía do Barbanza ao que tiveron que asistir os bombeiros de Ribeira. Recibimos un aviso sobre a 1:10 aproximadamente do 112 indicándonos que ocorrera un accidente de tráfico na autovía en dirección a Padrón, aproximadamente no quilómetro 35-36. De inmediato nos diriximos ali ao lugar e, cando chegamos comprobamos que efectivamente un vehículo turismo se saíra da autovía e foi dar a unha pista de servizo de terra que estaba tamén nesa mesma man, como dixen antes, dirección a Padrón. Entonces nada, o que se fixo xa foi inmediatamente acudir e ver que efectivamente o vehículo levara varios golpes de dar varias voltas. Había unha única ocupante no vehículo, a condutora, que estaba atrapada no seu interior. Entonces realizamos as manobras de escarcelación e despois posterior, coidados para despois trasladar a esta persoa ferida e unha vez que foi xa levada á zona da autovía para ser evacuada pola ambulancia, pois se foi trasladada aquí ao Hospital do Barbanza. As causas desta saída de vía aínda se descoñecen, pero o coche caeu por un terraplén e deu varias voltas ata acabar no carril de servizo. Relativamente tivo sorte no sentido de que saiu da vía, foi dar a outra vía e ainda que estaba atrapada, pudo ser evacuada. Estaba consciente, mas despois dos golpes que tuvo co accidente, evidentemente, sí, se considera que sí que tiña feridas de gravidade. O dispositivo mobilizado tivo a presenza da Policía Local da Pobra e de Ribeira, do GAEM ribeirense e da Garda Civil. Non foi o único incidente registrado onte, xa que os bombeiros acudiron tamén a unha chamada por un posible escape de gas en Portosín. Foi un pouco antes, a verdade, que unha hora aproximadamente antes. Tamén nos avisaron dun aviso en Portosín, pero cando chegamos ali a Policía Local xa evacuara a xente da vivenda, era un edificio, e nós cando chegamos podemos comprobar que os nosos aparellos que non deron ningún tipo de medición. Estivemos ali tamén con compañeiros do GES de Noia e ao ver que non había ningún tipo de concentración de gas, xa todo volveu á súa normalidade e a xente pudo volver ás súas vivendas.